falsa. En vez de producir máis, pagando menos. Tamén temos recortes na sociedade do benestar, claros e definitivos. De xeito, vimos demostrando claramente en movilizacións por que estamos enfadados por elo e por que queremos cambiar eso. Por un lado, as pensións públicas. Se vos fixastes, hoxe, a pancarta, despois da pancarta principal conxunta con Comisións UGT, establecemos tamén unha pancarta UGT Comisións relacionada coas pensións públicas. Porque creemos que é o momento de defender o sistema público de pensións. Tamén as prestacións por desemprego. Na crise se comprobou perfectamente que as prestacións por desemprego se quedaban en nada, en moi pouquinha xente percibindo, en menos da mitad en moitísimas ocasións, e moitísima xente desatendida e desamparada. A lei da dependencia, que vos vamos a decir? Todos sabemos o enorme despilfarro que se ten producido nunha lei da dependencia, que en vez de dedicar o diñeiro a atender a xente que o necesita, parece que están empeñados en que non sexa así. E todo isto o que fai é un incremento da desigualdade social en todo o país que é realmente demoledora. Os ricos son máis ricos, os pobres son máis pobres. E iso non pode ser. Se hai unha crise, deberíamos compartila entre todos, non que unhos se aproveiten dela a conta dos outros. Por último, non, pero como un broche de ouro está a lei Mordaza. Por si fora pouco todos os recortes sociales e laborais, tamén temos os recortes das liberdades. E iso é a lei Mordaza. A lei Mordaza mete na cárcel a sindicalistas por facer folga. E iso non podemos permitilo. Ata aquí a sociedade estaba como aletargada. Parecía que a ciudadanía asumíamos que non se podía facer moito porque había unha crise e había que aguantarse. Pero isto cambiou. Desde que a propaganda oficial nos di que estamos na recuperación, que xa non hai crise, evidentemente a ciudadanía sale á rúa e dice, bueno, pois entonces ahora é a miña, eu quero a miña parte. E iso é o que está facendo a ciudadanía nestes últimos tempos, incluído hoxe o 1º de maio. Movilizámonos todas e todos no 8 de marzo, unha impresionante movilización social en toda España que foi a envidia de todo o mundo. Movilizáronse os pensionistas, esa inmensa reserva de votos do PP, que resulta que tamén dixeron basta, que non están dispostos a tragar por todo. Os sindicatos non se quedaron quietos. Sufrimos un acoso absolutamente desmedido e moi preocupante. Pero ese acoso, sin precedentes, fomos quente, aguantado, e aquí estamos, os sindicatos, unha vez máis, encabezando e liderando a sociedade na demanda dos seus dereitos. Xa estivemos o 8 de marzo os sindicatos, como organizacións feministas que somos, e empezamos fai máis de 2 anos con movilizacións de pensións, porque fai moitísimo tempo que as nosas organizacións pensionistas veñen celebrando veñen facendo movilizacións para defender o sistema público de pensións. E agora que apareceron unha serie de organizacións ou de plataformas de pensionistas, estamos buscando con eles a confluencia, porque a unidade é básica. Temos que unirnos todos para defender os intereses xerais e non ir cada un por seu lado. E ademais, con Comisións UGT, creo que temos demostrado que temos alternativas claras e diáfanas para resolver o problema das pensións, non en plan demagóxico, sino en plan ben calculado, con números e racional de todo. Por último, a patronal, que non pode sair de rositas. A negociación colectiva está prácticamente paralizada, non hai maneira de chegar a un acordo coa patronal para chegar a un acordo de retribucións, cuando hasta o propio goberno dice xa que é necesario que haxa millores retribucións nos traballadores e traballadoras. O lema deste ano para o 1º de maio non pode ser máis alocante. Mellor emprego, a precariedade de que falábamos, maiores salarios, a avaricia da patronal demostrando que non teñen interés ningún en repartir máis, pensións dignas, hoxe e sempre, e igualdade. Igualdade de xénero é moi importante, pero tamén igualdade social.
tamén igualdade social por un reparto xusto da riqueza. Estes son os obxectivos deste 1º de maio, pero este non é un punto final. Imos seguir mobilizándonos. É moi importante manter a loita e a movilización, e para elo somos todas e todos imprescindibles. Viva o 1º de maio! Viva! Viva a clase traballadora!